Deixo vos dous, tres minutinhos a cada un, ideas un pouco fortes, tanto a pregunta que lanzou o Patri, como os próximos retos, tanto na forma de construcción dos espacios, na forma de participar, ou que vos apeteza compartir un pouco a resposta a Patri, como construir os próximos pasos, para pechar. Dous, tres minutinhos, por favor. Vale, Patri, penso que non son... Teño dos minutos, vou ir ao peche ao dereito, perdón. Para mí, de cara ao futuro, non esquecer que nos trouxo aquí, e cando analizaba estes factores de éxito era menos dogmatismo e menos rigidez. Non esquecer que aportar cous, ter un factor ilusionante en positivo, ter factor, transmitir ilusión, transmitir expectativas de vida mellor son claves. A mí gustaba moito aquel primeiro lema das europeas de Podemos, cando foi a última vez que votaches con ilusión. Ilusión era a palabra clave. Eu cando fixen un libro dun tema tan pouco seductor como é reducir o consumo, chamelle consumir menos, vivir mellor, porque creo que vivir mellor era moi comercial. Penso que as persoas nos importa vivir mellor. Temos que ser comerciais, temos que apostar por ilusión, vida mellor, sen dogmatismo, sen amargura, seducindo, transmitindo esa alegría, ese prazer do cambio. Outra cousa é que temos que conquistar ese terreo de xogo do que agora fixose de moda esa palabra de hexemonía cultural, que é a vida cotiá. A vida cotiá é como nos, e aquí volvo a construir alternativas, como nos informamos todos os días. É moi duro poñer a radio FM e cabrearse con todas as emisoras. É moi duro. Entón, eu penso que temos que ter como mínimo un xornal en papel, é moi difícil porque é deficitario, unha tele en TDT moi cara, pero supoño que como reto, como movimento, teríamos que polo menos comenzar por unha radio en FM. Non ter que escoitar carne cruda en internet, e ver... Quer decir, ter que ter algún medio de masas, non sei se podía ser unha radio FM. Máis alternativas, falaba con Claudia e con Xavi no camiño. Na Coruña, que nos fai falta? Un centro social. Non hai un espazo de encontro, non hai un espazo do asociacionismo, un espazo de festa. Cando tivemos que organizar un concerto, e xa, que malo pasamos, penando polos bares. Temos que ter espazos de encontro do corpo, do afecto, onde atoparnos, onde celebrar, onde compartir. Ou seja, que as institucións teñen que favorecer medios de comunicación, teñen que impulsar ou favorecer que haxa espazos de encontro, teñen que favorecer e impulsar alternativas económicas. Porque cando consumimos, traballamos, vivimos, nos divertimos de outro xeito, aí nos quedamos pegados. Quer dizer, se traballamos en cooperativas, se consumimos a través, eso é músculo, que o día que saíamos das institucións temos un contrapoder, algo que nos engancha o cambio de maneira moi vital, moi algo que non se despega da pel, porque a miña filla, que teño unha filla de 7 anos, leva indo cada semana a cooperativa de consumo desde que naceu, ese é algo que leva con ela e que seguramente seguirá pegado a ela. Se soe votar, se soe participar políticamente, o día que baixo o suflé non nos quedará nada, non temos unha vida cotía que cambio, que diferente. Bueno, vou empezar pola última das preguntas que nos deixamos. Moitas cousas, supoño, pero o que deixamos foi a moita xente válida, víctima do desencanto. Tamén deixamos algún fardo que non pasou nada por deixar polo camiño, pero todo o mundo importante, todo o mundo necesario, esa xente si que quedou, por eso temos que traballar o tema de o que se comentaba de que, como facer desde as instituccións, como manter o contacto coa praza. Eu non sei como facelo, páseme moi ben o que acabas de comentar. Supoño que hai outras moitas pequenas cousas nas que temos que reflexionar, igual tamén temos que preguntar na praza. O sea, é algo tan simple como eso, preguntar como, e como facelo a través deso, desos centros, desos lugares. O malo é que sempre, cando se forma ese tipo de centro, sempre acaban sendo un pouco guetos. O sabemos todos, o sea, a xente non se acaba de achegar, hai que buscar a forma de facer que todo o mundo, non solo nos mesmos, o sea, calquera, se poda sentirse atraído cara a esos lugares de reunión e poder poñer o que quere. Falábase de coherencia, imprescindible, vai ser moi difícil, sabemos que vai ser difícil mantela, moito. Como facelo? Recordándonos todo o rato, por eso necesitamos ese contacto constante, ese recordo, ese...
ese esclavo que levaba César, recordándole que era humano. O sea, necesitamos constantemente, a ser posible que no seamos esclavos, necesitamos gente que nos recuerde dónde estamos. Para mí no es fácil porque sigo estando en el mismo sitio, pero una vez que estás en una institución, sí necesitas que te digan quién eres, que te recuerden constantemente, hasta ser molestos, quién eres, de dónde ves y dónde vas a volver. Porque es importante, porque intentamos su ideario político, nos vamos a volver a los mismos sitios. No queremos quedarnos siempre en la esfera de la institución. Hay ese regreso, y cuando regresas, si no sabes trabajar con tu asente, cuando regresas, no se van a querer allí. Es decir, quieres volver a tu casa. Entonces, igual por ahí. Recordabas el tema de la experiencia. Es importante que reflexionemos sobre las cosas que se hicieron. Moitas son muy boas. Se comentaba o tema de los insumisos, que foi un movimento, eu falei antes do tema da... Fixen un recorrido moi, moi rápido para ir das manifestaciones en contra a guerra, non só das últimas, sino da primeira guerra do Golfo. Todo eso está aí, o movimento antimilitarista, que é algo moi importante, o movimento pola paz. Todo eso non podemos perderlo, está aí, son anos de traballos. Hai partidos que traballaron e siguen traballando moito e moi ben. Hai que saber traballar con partidos que incluso non estén con nos nas mismos líderes políticas, que non traballen xuntos nunha mesma marea, chamemos de como ya queramos chamar, pero que van a ter, ainda así, os mesmos objetivos que nos. Hai que aprender a limar esas asperezas, hai que buscar como, ainda que non nos presentemos xuntos, si pasa e presentamos todos xuntos sería maravilloso, pero ainda que cada un vayamos por un lado, temos objetivos comuns e hai que traballar neles. Non hai que esquecer que toda esa xente válida que está en outros lugares a queremos para nos, a queremos traballando con nos nas institucións, porque dame o mesmo de que partido sea, o que me interesa é a tua experiencia e o que me podas aportar. Hai que aprender a non ser sectario. Eu non sei como vamos a facer todo eso, manter a coherencia, non sei se sectarios acordarnos o pasado, mirar cara o futuro, ni idea, pero temos que facelo. Que deixamos no camiño? Eu creo que sobre todo inocencia. De vez en cando eu falaba cos colegas, ahora estamos no camiño de chupar hostias. Sí. De repente vas levando puñetazos por un lado, por outro, e entonces vas perdendo a inocencia. Pero eso non quer decir que non nos teñamos que esforzar en non perder o contacto coa realidade. É vital e importante. Eu comparto cos que decían xente ahora en daí sentada, que sí que pasou no 15M, que parecía que era o alfa e o omega, non houbera nada antes e só en eso iba a acabar. E eso non pode ser. Comparto das políticas novas, que non teñen que estar só feitas por xente nova, sino por todas e todos. Feminizalo é importantísimo, o cambio vai ser da man das mulleres ou creo que non será. E sobre todo a mí me gusta decir, outro día pasame no Facebook, que me incordiaba, me decían, pero tú eres de Podemos ou tú... Eu estou en Podemos, que non son de Podemos, que parece o mismo pero non é igual. Entón, temos que ter os pés no suelo, utilizar as ferramentas que pouco a pouco a sociedade e a política nos dá para cambiar, para conseguir unha vida mellor, a ilusión, pero non podemos caer no juliganismo e perder o contacto con a realidade. Eu creo que é básico. Mark Twain decía que nunca nos equivocaremos cando fagamos o correcto. Temos que ter a xente ao noso lado para saber o que é correcto, senón pode se nos ir a olla. Entón, inteligencia colectiva e traballo en equipo. Pois para rematar, decidindo que somos intrusos dentro da institución, estamos circunstancialmente dentro da institución, espero que dentro de 4 anos ou dentro de 2 anos que sexa, ¿no?, cando saíamos dali, podamos realmente seguir sendo as mesmas persoas. Creo que para que as políticas non sexan realmente diferentes, temos que facer memoria, temos que reivindicar, recuperar
e escoitar o que pasou antes e que estivo antes que a nós e que se fixo antes que a nós, inclusive os que estiveron nos 4 anos anteriores. É dicir, non todo o que se fixo antes está mal feito. E hai que facer memoria e hai que poñelo no papel. Creo tamén que para que as políticas sexan estructurais, non? Como para que os cambios sexan reais, temos que non esquecer nunca que detrás de agora mesmo nas institucións, bueno, sempre nas institucións, nos movimentos, hai persoas. Entón, somos persoas facendo cousas, non? Nos entramos no concello e xa había funcionarios e funcionarias aí, e cando nos vayamos van a seguir estando aí. Co cal hai que traballar con eles e con elas. Hai que traballar nese plano de cousas situándonos no mesmo nivel de importancia que serán esas espacios e esas políticas de participación para que a participación quede. Pero, si estructuralmente os funcionarios e as funcionarias non entenden estas novas lógicas de traballo e estas novas lógicas de funcionamento, entón non servirá de absolutamente nada todo este esforzo. Entón, traballar cos funcionarios, traballar coas persoas, en definitiva. E romper os compartimentos estancos. Romper os compartimentos estancos na institución, me alegra moito que non te has falado eu tanto da institución, sino me escoitar pois a xente que non está na institución falando da institución como pois, do mesmo xito que eu falaría. Non caer niso que ao final estamos todo o rato lamentándonos. Non? Pero é certo que dentro da institución sí que notas moito os compartimentos estancos dos servizos, non? Das concellerías, a concellería X, a concellería Y, e a falta de relación entre elas nos pasa igual, nos movimentos, é dicir, acabamos relacionándonos solo entre nós. Na arte, os artistas levan moitos anos facendo e reflexionando políticamente e temos que misturarnos e relacionarnos. Reivindico o corpo, reivindico as cousas que nos pasan co corpo e cando falamos de que as cousas non perder o lugar onde vimos, eu diría non perder a noción e a sensación que nos deu a praza, que nos dá cando algo te gusta, cando algo te fai sentir ben, cando sientes que é un espacio onde podes estar. Ben, para min é unha sensación física e reivindico esa fisicidade tamén da política.